Ás veces, lembrar que con moi pouco podemos ser solidarios e axudar os demais se necesario, pois isto é xustamente o que pretenden dende Taponeta Solidaria, Banta e a Fundación Amigos de Galicia, que contan dende esta semana cunha valla publicitaria no centro comercial de Abarca. Porque moita xente a veces pregunta: seguides recollendo tapóns, siguen o tema das terapias? Sí, seguen recollendo os tapóns, a xente que non o faga, eu creo que non costa nada recoller o tapón, sacamos o plástico do medio, axudamos a unha causa solidaria, concienciamos os nenos pequenos, difundimos valores como empatía, voluntariado, altruismo, e logo hai outra xente que está xa super concienciada de recoller os tapóns, pero necesitamos un poquinho máis de compromiso. É dicir, que se recollen os tapóns e que os leven a algún sitio porque temos certos problemas de trasvase de tapóns. Unha axuda que é necesaria e se pode conseguir a través da recollida de tapóns. Pontevedra conta na actualidade con preto de 10 puntos de recollida. O importante é colaborar coa causa e axudar os que máis o precisan. Pois mira, o tema da taponeta é como, xa che dicía que era un tema máis como de concienciación, de divulgación, de un tema máis, digamos, máis empírico, non? Concretamente a Fundación Amigos de Galicia, que eu saiba agora mesmo, está coa campaña de Alistair, moitas veces ten dúas campañas a vez, agora mesmo está solo co rapaz este. Banta, normalmente acostuma a ter un par delas ou tres á vez. Pois ao mellor comprar unha bicicleta adaptada ou aforrar para unha prótesis e ademais para terapias, sobre todo logopedia e fisioterapia. E con todo, chamada de atención tamén ás administracións públicas que para tirar deste carro elas deberían levar en moitos casos a voz cantante. Eu creo que pediría un pouquiño ás administracións que se poñan un pouquiño as pilas de verdade, que se conciencien de verdade, que a sociedade se conciencie tamén de verdade en que hai que ter un benestar social un pouquiño maior, axudar a xente que non pode, difundir a solidaridade, difundir a colaboración. Non hai maior forza na sociedade que facer as cousas en equipo, que facer as cousas con solidaridade. E outro dos puntos máis importantes desta e de todas as campañas que realizan dende estas tres entidades é a necesidade de que as empresas e da sociedade se involucre máis, a necesidade de dar visibilidade ás persoas con discapacidade. Gustaríame que as empresas puxese un poquinho da súa man este tema de economía social, de poder un poquinho uns cartiños en revertir a economía no benestar social, e que a publicidade, por exemplo, como fixo neste caso a empresa JC de Cos, que nos cedeu esta valla, parte desta valla, pois que a publicidade, sobre todo, que nos axude, que mostre os discapacitados, os medios de comunicación, que traballemos con eles. Como nos dixo esta mañá Quique Madalena, se axudas o teu veciño, ele estará mellor, axudará aos demais e así sucesivamente. A felicidade non está en agasallos, senón en ter con quen compartir a túa vida. Xa o saben, con moi pouquiño poden facer moito. Así que se o están facendo, continúen. E se non, márquense como un dos propósitos pro vindeiro ano reciclar todos os tapóns posibles en favor desta taponeta solidaria.